A Concellería de Memoria Histórica desenvolverá ao longo deste mes de agosto unha programación específica coa que festexar o mes da Galiza mártir, na que se conmemora o asasinato do histórico galeguista Alexandre Bóveda. A primeira das actividades terá lugar o día 9, coa representación de A Señora da Forcadela, a cargo da compañía teatral Os Quinquilláns, no Teatro Elma ás 9 da noite. Os actos terán continuidade o día 17, data na que se conmemora o propio Día da Galiza mártir, primeiro coa tradicional ofrenda floral na rúa Alexandre Bóveda e posteriormente nos xardíns de Valle Inclán, coa exposición do bosquexo da que será a escultura pola memoria histórica, realizada polo artista local Manuel Teira, baixo encargo do Concello, e cuxa inauguración oficial está prevista para o mes de novembro. O día 17 imos ter o que é o día central pois da Galiza mártir. Imos comezar ás 12:30 da mañá aquí na rúa Alexandre Bóveda cunha ofrenda floral e acto seguido, ás 12:50 aproximadamente, ímonos trasladar o que é a Alameda e aí imos expoñer o que sería un bosquexo da escultura da memoria histórica realizado polo escultor Manolo Teira. Ademais, dicir que contaremos coa súa participación, quen nos vai a dedicar unhas palabras relativos á propia escultura. Dicir que, se non me fallan os datos, que vai ser a primeira escultura que temos no noso Concello relacionado coa memoria histórica e rendéndolle pois unha homenaxe a todas as vítimas represaliadas polo franquismo. A última das actividades terá lugar o día 25, coa proxección do filme Reboiras, Acción e Corazón, de Alberte Mera, no Teatro Elma, ás 8 da tarde.